Viaxe, a ver que nos atopamos agora. Saímos de Viaxes Viloria e agora unhas flores, sí, un ramo de flores que sempre queda ben, San Valentín. Imos a unha floristería a ver pois canto custa un ramo, que se estila, se hai novidades en cuestión de ramos de flores. Imos, que está en verde. Seguimos percorrendo a cidade e, como dicía, flores. Eu penso que as flores son un detalle a ter en conta no día de San Valentín. Estamos en fronte da tenda de flores Fiuncho do noso amigo Gonzalo. Imos adentrarnos para falar con él. Todo casi que preparado, ainda quedan días para San Valentín, pero xa están ultimando todos os detalles con eses corazóns. Moi boas, Gonzalo. Hola. Como andamos? Que tal? Cantado. Bueno, pensei en regalar un ramo de rosas. Supoño que non serei o único, non? En Compostela. Home, claro, se estás enamorado é acertado. Un ramo de rosas de cor vermella é o axeitado para un día como este. É un día de enamorados e a rosa vermella está sempre presente nese amor ardiente, puro, o mesmo que sexas novo, que xa sexas como a min un pouco máis maduriño. Non nos saímos entón da rosa vermella ou hai xente que se lleva a cabeza para outro tipo de rosa? Bueno, ben, a nosa obriga é facer presentacións diferentes e dar oportunidades distintas, pero ao final o cliente decántase pola rosa e pola rosa vermella máis que pola branca ou por outras cores. Aínda que agora mesmo a tendencia de os grandes mercados de Holanda, sobre todo, que son os que marcan un pouco as tendencias na arte floral, este ano e para o que ven, pois querían implantar para namorados a rosa de color rosa. Pero isto é de sabido por todos os floristas que non vai a cuajar. O sea, poderase vender algunha rosa de color rosa ben presentada, ben preparada, algún noivo por cambiar, pero cando chegue con ela vaña a decir non había vermella. A vermella é a rosa deste día. Bueno, estos días, esta época do ano en que miramos tanto o peto, excesivo o prezo, non? Non. A ver, o peto témolo que mirar todos e nós como comerciantes tamén. O peto deste ano non vai ser distinto do pasado, nin do de hai dous. Non se pode agora mesmo, bueno, o propio mercado está nunha situación estancada, pero que dúbida cabe que produtos como o que nós traballamos, que acude a subasta, pois en datas como esta o precio elevase porque en subasta sube, pero nós vamos, como te decía, a manter o mesmo. Agora ben, hai que ter en conta que o precio de unha rosa ven dado pola súa categoría. Entón, unha rosa de calidade extra, que é a que nos traballamos, como estas que tives aquí, ou unha primeira ou unha segunda, pois teñen prezos distintos. Nós só traballamos calidade extra. Esta rosa estos últimos 2 anos estivemos vendendo ao redor de 5 euros a unidade, preparada e presentada, e este ano vais a manter cando menos no mesmo precio, non vai a subir. Oye, se ao final me decanto por regalar rosas, que teñen unha pinta maravillosa, ya estemos. Como podemos facer para conservar máis o ramo? Hai algún truco, ademais de conservarlas en auga? Bueno, mira, o primeiro está na parte previa. Nós traballamos, por exemplo, exclusivamente rosa holandesa e recibimos, o transporte faise en auga e recibímola en auga desde que o cultivador a corta na planta e a trae hasta a nosa tenda. Que ocorre? Que non se perde nunca esa cadea da auga, entón as nosas rosas podemos decir tranquilamente que nunca doblan a cabeza, non se deshidratan. Añadido a eso, cando ti mercas a rosa, despois tens que facer un pequeno proceso. Aínda que tardes pouco en levala para casa e volver a renovar o corte do tallo, porque senón non bebe, a rosa é semileñosa, cicatriza moi rápido. Entón renovas o corte do tallo de un xeito oblicuo, diagonal, con un coitelo dun corte limpo, e pos un conservante que non se achedamos cas propias flores. Poslo na auga limpa, esas rosas van a durar cando menos unha semana, que é o que ti esperas delas.
Bueno, pois Gonzalo, que moitísimas grazas por amosarnos estas rosas, a posibilidade de incluso conservalas no tempo e que non se esmaguen xa o día seguinte de San Valentín, como decía ao principio, preparando todo, aínda quedan días, pero preparando e ultimando todo. Sí, agora realmente xa estamos no tramo final. E non me queda, se queres, darche un consello máis. Cando se che maduren as rosas de todo, cólgalas do revés e as rosas secan sóllo con colgalas do revés. Cambia un pouco a cor, non quedan nesa cor vermella pura que teñen agora, quedará un pouco máis escura, pero os pétalos consérvanse unidos e pegados, solo con colgala do revés. Pois con este truco nos imos quedar. Gracias, Gonzalo. Gracias a ti. Nos seguimos percorrendo a cidade. Moi ben. Ata logo.